o número de casos positivos por COVID segue a medrar no Barbanza. O cribado realizado en Boiro descubreu 19 positivos e o que se está a realizar na Pobra, Ribeira e Porto do Son detectou 8 casos. Os casos positivos non deixan de medrar no Barbanza. Os concellos que seguen a concentrar o maior número de contaxios son Boiro, Ribeira, A Pobra e Porto do Son. A localidade boirense roza os 90 casos detectados nos últimos 7 días. O cribado realizado entre o mércores e onte sacou á luz 19 positivos. Estaban chamadas 2.400 persoas de entre 16 e 29 anos e acudiron o 58% dos citados. Onde todavía continua o cribado en Ribeira, A Pobra e Porto do Son, na mesma franxa de idade. Polo momento, os datos rexistraron 8 contaxios. O Concello de Ribeira contabiliza hoxe 57 casos detectados nos últimos 7 días, mentres que a Pobra a cifra ascende aos 37 contaxios. Porto do Son e Rianxo son os que menos positivos suman, con 2 e 1 respectivamente. O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, chama a estender a precaución e a seguir mantendo as medidas anti-Covid para intentar frear o ritmo de contaxios. En Rianxo asistimos con preocupación ao aumento do andazo na comarca. Sabemos que non hai fronteiras, o que está pasando en calqueira dos concellos de Barbanza, Arousa, mesmo incluso do outro lado da ría, no Salnés, preocúpanos. As relacións son moitas, a nivel de encontros familiares, a nivel de celebracións, a nivel de festividades, a nivel laboral. Entón, calqueira movimento que se dá nos outros lados, pois, de alguna maneira, vai repercutir en Rianxo necesariamente. Daí que, pese a que neste momento estamos nunha situación de nivel baixo, polo tanto, con escasas limitacións, ou polo menos non máis limitacións das que tiñamos no ámbito da hostelería, da restauración ou das actividades colectivas, pois sí que vemos con preocupación o que está acontecendo, temerosos de que iso poida repercutir de alguna maneira en días ou semanas vindeiras no noso concello. A evolución en Galicia tampouco deixa de medrar. Hoxe notificáronse máis de 7.200 casos activos, case 1.000 máis que no día de onte. A área sanitaria de Santiago Barbanza suma xa 817 contaxios.